El Festival de Cine Internacional de Ourense y la Concellería de Igualdade se unen para organizar el ciclo Cuatro Miradas de Muller, una iniciativa que permitirá ver películas relacionadas con temáticas de la mujer todos los jueves del mes de abril en el Cinebox y de forma gratuita. La Mujer sin Piano este jueves, O Clube da Calceta el día 15, Miss Gulag el 22 y Serafín el día 29, todas a las 8:30 de la tarde. Que con isto o que se pretende, creando esta cultura, utilizando a cultura do cine, tamén é sacar do armario e que se coñeza pois a xente que está traballando polo cine en femenino. Son moitas mulleres e moitos homes os que están traballando nesta temática, pero deberían ser máis mulleres que homes. É difícil encontrar hoxe en día directoras mulleres. Temos moitas actrices, de referencia, actrices de nome, actrices premiadas, pero o traballo e labor da dirección está aínda pois moi masculinizado. Por su parte, el director gerente del festival, Enrique Nicanor, destacó que ya han recibido más de 300 películas para la edición de este año. Se esperan más de 1000. Un comité de selección hará una primera criba para dejarlas en 200, de donde saldrán las elegidas para proyectarse en los diferentes ciclos del festival, que se celebrará en octubre. A media que esperamos, se temos agora 300, chegaremos ás 1000, sin dúbida. Probablemente máis, porque o ano pasado foron 1240. O proceso consiste en recollelas, temos que facer copias para distribuílas, hai un comité de selección. Eso é moi importante, que temos un comité de selección que fai unha primeira criba de todo eso que chega. Démonos contas de que desas 1000 e pico van a quedar unhas 200 entre todos os xéneros.